Moi ben, pois entón, imos, para non ir demorando o programa, imos retomar con esta sesión de humanidades. Temos tres expertos en distintos temas ou distintos aspectos da obra de Sarmiento. Temos que van a intervir por esta orde Concepción Varela Orol, Xosé Antón López Silva e Gonzalo Navaza. Primeiro, Concepción Varela foi bibliotecaria do Corpo Bibliotecario, foi subdirectora e directora da Biblioteca da Universidade de Santiago de Compostela, agora é profesora na Universidade da Coruña. Ela é experta no século XVIII, a súa tese de doutoramento é sobre o XVIII, foi colaboradora e sigue sendo colaboradora do proxecto Sarmiento e da comisión mesmo que organizou este simposio. Ela escolleu dentro do campo da súa competencia, escolleu o tema da recepción da obra de Sarmiento en Europa nos séculos XVIII e XIX. Concepción, cando queiras, podes tes a palabra. Bueno, pues bons días. Vou a intentar axustarme o tempo e, por tanto, ser o máis breve posible. Como introdución, só direi que na primeira parte do traballo o que intentei identificar a presenza de obras de Sarmiento en bibliotecas privadas, o que nos debera permitir avaliar a circulación dos libros de Sarmiento entre os coleccionistas e os estudosos e tamén, en certa medida, no mercado do libro europeo. As fontes fundamentais que empreguei para isto foron os catálogos impresos das poxas das bibliotecas de moitos coleccionistas que se venderon a súa morte, ás veces tamén en vida por problemas económicos, e tamén algúns catálogos publicados dos grandes coleccionistas publicados por eles mesmos. Na segunda parte do traballo intentei aproximarme á recepción das achegas de Sarmiento nos libros, o que nos debera permitir tamén calibrar o coñecemento que había del e a reputación dos seus textos dentro da comunidade erudita europea, a finais do século XVIII e no século XIX. Para isto empreguei fundamentalmente os libros de viaxe e tamén as historias literarias, así como algunhas antoloxías do romanceiro e edicións do Quijote, xa que cabe agardar que a atención que o romanticismo deu ás literaturas nacionais fixera recaer o interese o menos sobre as memorias para a historia da poesía, non? Isto unido a que os propios eruditos europeos adoitan confesar o seu descoñecemento das linguas e das literaturas peninsulares. Por razón de tempo, aquí só vou expoñer as últimas, en xeral, igual en algún caso me paso, pero en xeral nas últimas décadas do século XVIII e nas primeiras do XIX en tres países, Reino Unido, Alemaña e Francia. O primeiro que teño que explicar para explicar a presencia de Sarmiento nas bibliotecas é a situación dos libros españois en Europa que quedaron no século XVIII en grande parte excluídos dese mercado internacional polas deficiencias do comercio libreiro español que foron ben descritas por Sarmiento, por exemplo, nas reflexións literarias e tamén, en fin, hai outras fontes que así o confirman, como poden ser os contactos alemáns de Mayans. Con todo, ao finais do XVIII, nas últimas décadas, dous libreiros españois, Antonio e Gabriel de Sancha, intentaron entrar no comercio europeo a través de libreiros ingleses e dos primeiros hispanistas como Delon ou Bowl.
Outra cousa tiñan sido os libros na primeira metade, os libros anteriores ao século XVIII, que xa saíran de España dende principios do XVIII en mans de viaxeiros e de diplomáticos, sobre todo, non? Pero no século XIX, como todos saben, vaise incrementar esta saída de fondos españois por distintos acontecementos políticos, primeiro as pillaxes sobre as coleccións na Guerra da Independencia, logo pola saída dos afrancesados, despois pola saída dos liberais á caída do trienio, e posteriormente pola desamortización e finalmente pola venda de bastantes boas bibliotecas españolas no XIX no comercio internacional. Todos estes feitos son os que explicarán a presencia de determinadas obras de Sarmiento nas bibliotecas. Empezamos co Reino Unido. No Reino Unido, entre mediados do XVIII e mediados do XIX, se produciron algúns cambios no mercado do libro e do coleccionismo que farán que Londres se considere ou se poda denominar o magazín do universo, como previamente se denominara Amberes. Para o que se refire a este traballo, hai dúas mutacións fundamentais. A primeira é o cambio que se experimenta na bibliofilia, na que o valor fundamental agora vai a ser a rareza dos libros, e xunto con isto o impacto que as correntes románticas van a ter na propia bibliofilia, que deixará de coleccionar as grandes obras clásicas, o que fora característica do coleccionismo hasta este momento, por coleccionar libros, sobre todo de literaturas nacionais. Temos, por exemplo, un personaxe moi representativo, un gran coleccionista como é Grenville, que coleccionou cantidades inxentes de incunables españois, pero nunca que estuveran escritos en latín, o que dá a idea desta nova atención ás linguas e ás literaturas nacionais. Como é coñecido, en Londres se venderon importantes coleccións españolas, como dixen antes, como, por exemplo, a de Iriarte, parte da Biblioteca de Mayans, parte da de José Antonio Conde, tamén parte da Biblioteca da Casa de Altamira, etc., que serán a orixe da circulación de manuscritos e libros tamén impresos e tamén, lamentablemente, de libros da súa biblioteca. Aí teñen algúns exemplos de grandes coleccionistas. Hai hispanistas como Bowl ou Suibarne, e logo hai coleccionistas impresionantes. Por exemplo, Geva tiña máis de 150.000 volumes, para que se podan facer unha idea do que era a súa biblioteca, repartida por varias casas en varios países de Europa. E, tanto el como Phyllis mostran aí nos fondos manuscritos que tiñan algunhas obras de procedencia española. Por exemplo, Geva ten a Biblioteca Ani 1748, procedente da Biblioteca de Mayans, ou Phyllis ten a Noticia do Tesoro, procedente da Biblioteca de Iriarte. Como non podemos ver todo, estes son algúns outros coleccionistas, nos que no texto si falo, pero aquí non vou falar, que tiñan obras de Sarmiento. A parte dos propietarios particulares, tamén figuran aí dúas bibliotecas, ao final, que son bibliotecas creadas por particulares, ou sea, de creación
privada, pero de uso público, non? As dúas tiñan obras de Sarmiento, o que non podemos é datalas, non? Porque, bueno, sabemos a data de creación e o catálogo na que os encontrei, pero eso non quere dicir que non entraran 20 anos antes ou o día anterior, non o sabemos, non? Francia, que vai a ser tamén un gran centro do mercado bibliófilo, non nos será ata a segunda metade do século XIX. Con anterioridade, a presencia de Sarmiento encontrámola fundamentalmente en bibliotecas de estudiosos medievalistas europeos. Así, por exemplo, ese Henri Pascal de Rocheguide era un mariño moi aficionado á literatura occitana da Idade Media. Ou Josep Tastí, era un impresor, pero tamén un erudito catalanista, non? Bueno, finalmente, aí entramos un pouco no XIX tamén, e a biblioteca de Quatremer era un orientalista para os cales, como veremos, ao longo da exposición, a obra de Sarmiento tuvo un interés fundamental. Outras bibliotecas francesas son estas, pero hai que ter en conta que na segunda metade do XIX tamén se venderon en París grandes bibliotecas españolas, como a de Ricardo Heredia ou a de Marqués de Morante. Por certo, vou a dicir aquí, por se alguén ten a sorte de encontralo, que na biblioteca do Marqués de Morante existía unha edición de 1607 de Quinti, Horati, Flaqui, Emblemata, un libro magnífico con unhas ilustracións do pintor Otto van Veen, que, según se redata no catálogo que o propio Marqués de Morante fixo da súa biblioteca, ten unha traducción, antes teño que dicir que o libro procedía de Sarmiento e efectivamente estaba na biblioteca de Sarmiento, pero ademais Gómez de la Cortina indica que ten esa procedencia, e di ademais cuya traducción original en versos castellanos se halla manuscrita nas márgenes. Se alguén ten a sorte de encontralo, teríamos unha traducción de Horacio feita por Sarmiento e algúns outros textos que tamén inclúe o libro, que non son de Horacio, vamos. Bueno, en Alemanha, curiosamente, non sei se foi un pouco habilidosa, pois encontrei moi poucos catálogos que tivesen a obra de Sarmiento. Prácticamente estes tres e algún máis, e dende logo ningún no século XVIII. Bueno, isto tamén depende de outros factores, non? Como o nivel de digitalización que haxa destes catálogos en cada país, etc., a importancia que se lles dea. De todas formas, revisei bastantes porque ten moitos digitalizados a Biblioteca de Gotinga de poxas dos seus profesores e en ningún encontrei a obra de Sarmiento. Posiblemente tamén porque en Gotinga había unha biblioteca universitaria con uns fondos hispanistas moi importantes. Bueno, en todo caso, estes son os que encontrei. O primeiro ten edición de Ir a la guerra, navegar e casar, etc. É un orientalista. O segundo ti que é un hispanista e un romántico que ten as memorias da historia da poesía. E o último non é un alemán, é un ruso que parte da súa biblioteca se vendeu en Leipzig e posuía un exemplar das obras de Sarmiento. Neste caso non é moi raro porque el viaxou e viviu por toda Europa, tamén estivo en España e Sobalski tuvo grandes contactos cos bibliófilos españois como Gallardo ou como galego José María de Parga e Puga. Bueno, e vamos a pasar, pois, a ver
ese Sarmiento que aparece xa nos libros, que nos permite ver a penetración da súa obra dende outra perspectiva, dende a perspectiva dos viaxeiros e, sobre todo, dende a perspectiva dos eruditos españois. As primeiras obras en que aparece o nome de Sarmiento son libros de viaxe. Non é que teñan gran interese, simplemente porque as primeiras veces que aparece, simplemente o inclúen na lista de literatos españois, de eruditos españois, etc. Tanto o libro de Clark, que ven aí, era lóxico que o coñecera, o libro de 1763, é dicir, que moi pronto, pero, este señor traballou na Embaixada Británica en Madrid, co cal, coñecería a figura de Sarmiento. O segundo é un italiano, pero que viviu a maioría da súa vida en Londres, Giuseppe Baretti, que tamén cita dentro de un listado do mesmo tipo, a Flores, a Burriel, a Sarmiento e a Feijóo, por suposto, e, esta obra a escollen aquí, di que non tivo aínda ocasión de lelos, e parece ser que esta obra tuvo unha influencia fundamental en Herder, posto que aquí descubriu o gran número de romances que había en España e foi a que lle levou a estudiar español. Pero no Reino Unido, relativamente pronto, despois destas primeiras relacións, empezan a aparecer autores que sí que xa leron o menos algo de Sarmiento. O primeiro é hispanista, Swinburne, que fixo unha viaxe por España, e nunha nota desa viaxe, dese libro da viaxe, indica que a etimoloxía do topónimo Escorial que aparece na Biblioteca Arábico-Hispana de Casiri. Nos dice o que di, e ao final engade unha frase. Dice que Sarmiento tamén interpreta, ten outra etimoloxía que lle parece extraña. Esta etimoloxía está no tomo 2 da Biblioteca Arábica Hispana, a outra está na de Casiri no tomo 1. Sarmiento colaborou moitísimo e alentou moitísimo a realización desta obra e, polo tanto, Casiri lle dou a oportunidade de introducir a súa etimoloxía, aínda que non era coincidente. Pero, sin ningunha dúbida, a figura fundamental na difusión no Reino Unido de Sarmiento é Talbot Delon, que publicou unha serie de libros de viaxe. O primeiro nos aporta xa algo moi interesante, unha viaxe sobre a historia natural e a xeografía, e aí aparece, que eu ao menos encontrara, o primeiro texto traducido de Sarmiento. Introduce a carta sobre a Mesta, tomada de Antonio Ponz, e a traduce ao inglés. Sin dúbida, a obra fundamental de Delon son estas cartas desta viaxe sobre os orixes e progresos da poesía española, e, aquí, no texto que escollín para poñer aí, verán que di que dos escritos de Sarmiento seleccionou moita información, tamén utilizou outros autores como Velázquez, Sedano, etc. E, evidentemente, lle valeu para obter bastante información, porque fala da introducción, citando sempre a Sarmiento, da introducción do papel en España, dos manuscritos árabes e hebreos, da Biblia de Ferrara, copia estrofas, por exemplo, como atribuída por Sarmiento a Macías, etc. Finalmente, este mesmo autor publicará unha historia de Pedro Cruel, onde tamén introduce na bibliografía as memorias. John Bowl, que xa vimos antes e lles deu tempo a ler, que
bueno, pois tiña as memorias e tiña ademais un manuscrito de Sarmiento que lle chegara dende España, pois, bueno, sobre todo coñecido por facer a primeira edición anotada do Quijote, non? E nesa obra, no tomo de anotacións, cita moitísimas veces as memorias e tamén a noticia sobre a patria de Cervantes. Bueno, el di que seguiu o mesmo método proposto por Sarmiento, é dicir, a lectura das lecturas que fixera o Quijote para facer o seu traballo sobre a obra. Agora vamos a dar un salto así de varias décadas e, temos que falar da historia da literatura española que publicou Tinnor en Londres en 3 volumes, no que, utiliza moitísimo as memorias, para falar, por exemplo, do libro do Tesoro, que ademais nos di que ten un manuscrito de Sarmiento sobre o tema, tamén de la conquista de ultramar, sobre os redondillos, sobre os romances dos pares de Francia, sobre a autoría do Amadís, sobre as coplas de Mingo Rebulgo, sobre as distintas linguas de España, etc. Iso sí, afirmando en varias ocasións que Sarmiento ten moitos prexuízos en favor da súa provincia nativa. No tomo 2 e nos tomos seguintes tamén fai uso da obra, por exemplo, sobre a patria de Sarmiento, sobre as coplas de Calaínos, pero con menos intensidade que neste primeiro tomo. Outros autores, porque, ainda que fundamentalmente imos ver obras literarias que estudiaban a literatura española, non só aparece Sarmiento nese tipo de literatura, sino en traballos da literatura inglesa, como os de Risson e, Southey, máis ben son en edicións de obras españolas, pero, aparece noutro tipo de obras, non? Si pasamos a Francia, pois estamos igual que cando víamos en Inglaterra referidos libros de viaxe, é dicir, citas entre os autores españoles, tanto, de moitos máis, pero tanto Jean-François Perron como Bourgoin van a introducir o nome de Sarmiento, non? En 1810 publicase en París unha obra de forma anónima, o ensaio sobre a literatura española, que se adoita atribuir a un tal Malmonté, aínda que ninguén parece saber nada de Malmonté, claramente inspirada para algúns críticos españois na obra de Delon. O texto tamén fai un recorrido cronolóxico pola historia literaria, dende a Idade Media ata finais do século XVIII, e nela recolle as mesmas afirmacións de Sarmiento, máis ou menos que Delon, o descoñecemento dos manuscritos, etc. Pero adopta tamén a denominación do século das crónicas que propuña Sarmiento para o século XIV. Outra figura importante, aínda que non na obra editada en París, é Depin, porque era alemán, pero viviu tamén, porque eran moi viaxados daquela, estaban nos sitios máis increíbles. E, este señor tamén viviu en París gran parte da súa vida e editou ali, aínda que tamén seguiu editando en Alemanha, non? A primeira obra que encontramos que fai referencia ás memorias unha historia xeral de España, pero uns anos despois publica en Leipzig esa colección de romances españois na que cita varias veces a Sarmiento sobre o tema dos romances e sobre o uso dos redondillos, non? A obra foi editada logo en Londres, sin a introdución
do editor, e en España, en 1829, creo, con numerosas correccións atribuídas a Alcalá Galiano. E, de novo, se publicará en 1844 en Leipzig coa introducción do autor, coas correccións do autor e coas correccións feitas a Alcalá Galiano. Nese texto que ven aí, pois di que en Galicia, bueno, de Sarmiento, que as mulleres tiñan unha grande habilidade para trobar, e engade de Pen o que non foi o caso en ningún país onde se practica a verdadeira poesía. Bueno, pois se teño 5 minutos, vou a simplemente pasar, vamos a ver, aquí temos unha serie de obras importantes que tamén beberon en Sarmiento. Ese artigo de Silvestre de Sassí é sobre un manuscrito hebreo de Caliledina, recorre continuamente a obra sarmentina. Tamén está a literatura do sur de Europa de Simonde de Sismondi. Estes son dous orientalistas, que os orientalistas, sobre todo, se usan a Sarmiento para o tema dos manuscritos de Caliledina, e outros autores franceses que ao longo do XIX empregaron para as súas obras, sobre todo as memorias, e tamén a noticia sobre a patria de Cervantes. En Alemanha sempre tuvera moito interés polos libros españois, que non chegaban ali de ninguna forma, co cal, en gran parte, Alemanha coñeceu España dende principios do XVIII, pois a partir de certos libros franceses e ingleses, non? Por exemplo, entre os libros de viaxe, no 72 traduciuse a obra de Delon, no 75 traducíronse 2 tomos de Pons, no 90 a obra de Burgoyne, etc. Esta última levaba un apéndice de Titsen que incluía tamén o nome de Sarmiento. A obra fundamental para o coñecemento da literatura española en Alemanha, sin ninguna dúbida, é a traducción de Velázquez que fixo Disa, e na que tamén, bueno, esta edición está moi anotada, ten moitas notas, e nunha delas introdúcese unha cita da demostración crítico-apologética en relación con a independencia da lingua galega, da española e a portuguesa. Un editor do Quijote, o profesor Bertug, tamén utilizou na introdución á obra a noticia para a verdadeira patria de Sarmiento. E, dende logo, algo teño que decir de Herder, pois, como todos saben, pois, en fin, é un dos ideólogos fundamentais para o romanticismo, e nun artigo, xa a final da súa vida, publicou unha revista que lle deu o nome de Esa ninfa, Drastea, e aí publicou un artículo sobre o romance donde fala de Sarmiento en relación a rima e a métrica, e, sobre todo, recolle a idea de Sarmiento de que a métrica dos romances españois procede dos refráns. A obra fundamental é tamén a de Butabeck, que fixo unha historia da poesía e elocuencia dende o século XIII en Europa, e que dedicou o tomo 3, me parece que é, a literatura española. Butabeck fai, moitas citas de moitos autores españois, pero tamén, desde logo, de Sarmiento, pois, por exemplo, en relación á métrica, aos romances, ao Arcipreste de Ita, en ocasións tamén para refutar as opinións de Sarmiento, como, por exemplo, para negar o valor poético do poema do Cid ou de Berceo,
o que despois sería obxecto de críticas por outros autores. Tamén fai relación a Sarmiento no tomo que dedicou as memorias, no tomo que dedicou a literatura portuguesa, e isto será fonte pola que Fons Causla cita a Sarmiento na introdución do cancioneiro de García de Resende. Bueno, pois para rematar, xa ven que encontrara poucos libros, pero, sin embargo, citas en Alemanha moitísimas, non? Para rematar, decir que este interese pola obra de Sarmiento non se pode deixar aparte do interese polas literaturas nacionais en Europa que acompaña o desenvolvemento das identidades nacionais e que vai a supoñer a mirada sobre o propio, pero tamén a mirada sobre os outros, non? Entón, entre estes outros estaba as culturas orientais e outras culturas, como a española, cuxa literatura fora capaz de sintetizar moi ben a influencia ou a componente oriental. Hai outros autores que din que en realidade a Península Ibérica era vista en Europa como Oriente. O feito de que a obra de Sarmiento fora empregada, ainda que non vimos moitos casos aquí, pero por autores de textos literarios, por orientalistas, por autores de textos históricos. Todo isto salienta ata que punto a lingua, a historia e a literatura foron materiais imprescindibles para esa construción da nación. Existen distintos tipos de propietarios na obra que non tuvemos moito tempo a ver, pero decir que, incluso os coleccionistas, vamos a dicir así, máis exaxerados, por exemplo, como Geva, con seus 150.000 libros, actuaron como portais de transferencia xunto a algunhas bibliotecas institucionais como as de Gotinga. Estes coleccionistas prestaban os seus libros, como demostran os agradecementos de outros autores nas súas introducións, e incluso da Biblioteca de Filis se di que era semipública. Nestas transferencias tamén xogaron un importante papel os viaxeiros, os libreiros, especialmente en Londres e París os exiliados españois, ás veces libreiros tamén, como Salva Urriego, e outras editores, articulistas, creadores de textos. Moitas gracias, porque creo que xa me pasei bastante. Moi ben, moi cumprido o tempo, así que agora imos darlle a palabra a Xosé Antón López Silva, é profesor, é latinista, investigador na Universidade de Santiago, traductor de escritos clásicos, latinos e gregos tamén, e de obras tamén literarias contemporáneas, editor de Cunqueiro, Otero Pedrallo. El fixo estudos tamén sobre a obra de Sarmiento, sobre os escritos como Privilexio de Ordoño II, para a formación dun arquiveiro, e publicou, entre outros artigos referentes ao 18, Feijóo contra os virgilianistas, la polémica sobre Lucano no siglo XVIII. Crítico literario na revista Grial, e colabora en outras publicacións. O tema que nos vai dispoñer hoxe é as antigüidades e saberes clásicos na obra de Sarmiento. Como dixen antes, el foi, dentro do equipo editor dos 660 plegos, o encargado da revisión e da anotación das citas latinas de autores clásicos en xeral. Antón. Gracias. Quixera empezar dicindo dúas cousas. A primeira é agradecer a invitación ao Consello da Cultura Galega a participar neste simposio, e a segunda, decir simplemente que neste espazo de tempo o único que vou facer é espigar as ideas fundamentais que desenvolvo no estudio, co cal, obviamente,
estarán moito máis desenvoltas na versión escrita. Tamén agardo que deste xeito poder achegarme mellor ao que é o tempo, e facendo unha pequena trampa vou empezar polo final do estudio, que indicar precisamente que as achegas anticuarias, agora claro o que entendemos por anticuarismo no Padre Sarmiento, se caracterizan por un carácter amplo, moi variado, pero tamén moi transversal, no que hai que ter en conta tanto a súa formación arquivística e diplomática como os seus intereses persoais. Sinalando isto, tamén temos que ter en conta que os contidos anticuarios, ou, quizá mellor dito, os contidos histórico-anticuarios, conforman un ámbito relevante, funcional e distintivo no conxunto da obra de Sarmiento, que ademais é unha constante ao longo dela. Parto de aceptar a definición clásica de anticuario e de anticuarismo que ofreceu en 1950 o profesor historiador Arnaldo Momigliano, que é unha interpretación e unha definición tan clásica como moi elusiva. Fundamentalmente se para a sinalar dous puntos de vista. Os anticuarios existen desde a antigüedade, crecen enormemente no humanismo e na ilustración, e se caracterizan por dous puntos: ser coleccionistas e ser estudiosos de materiais, deses materiais de colección. Quedémonos, ademais, por favor, coa palabra material, porque é un elemento fundamental para a noción de anticuario. Sinalaba, ademais, iso, que as achegas anticuarias de Sarmiento están íntimamente vencelladas aos seus estudios, aos seus análisis historiográficos, a menudo en metatextos nos que realiza reflexións variadas sobre instrumentos e metodoloxía anticuaria, pero tamén a propia análise da historiografía e dos historiadores, da disciplina da historia, dos falsarios, como ben ten sinalado e estudiado a fondo o profesor Álvarez Barrientos aquí presente. No estudio fago unha aclaración que me parece fundamental sobre o termo antigüedades. O termo antigüedades, que obviamente deriva do latín antiquitates, na tradición española, ao igual que na europea, pero veremos que máis na tradición española, non é unívoco. Refírome que en España en particular encontramos este termo moi vencellado ao desenvolvemento concreto de obras históricas, exclusivamente históricas, que abordan un estudio, por decirlo latinamente, ex origine da antigüidade, deténdose fundamentalmente nestas orixes, nos principios, un pouco seguindo tamén a nivel terminolóxico, as arjaiologuía gregas, esa versión latina é antiquitates, que aparecen en obras canónicas históricas antiguas como as de Dionisio de Halicarnaso ou as de Flavio Josefo. No ámbito español, este termo antigüedades, digo así, antigüidades, cobra especial relevancia con unha obra, a Muestra de las Antigüedades de España, do ano 1498 de Helio Antonio de Nebrija. Non me vou parar aquí, pero ten unha importancia primordial na historiografía humanística, porque marca un punto canónico para os cronistas reais, cronistas como Fray Juan de Rihuerga e su Crónica de las Antigüedades de España, dirigidas al moi alto católico e por eso moi poderoso e invictísimo emperador Don Carlos, pero tamén a falsarios historiográficos que están incluídos aí. A Lorenzo de Padilla, Esteban de Garibay, non espigo máis para non determe nisto, pero tamén temos que sí é máis relevante, insisto, a nivel europeo, os usos humanísticos vencellados ao termo anticuario, antigüedades, a nivel material, doutro cronista real, precisamente, de Ambrosio de Morales, que tanta importancia ten, ademais, para a figura de Sarmiento, las antigüedades de las ciudades de España, de 1577. No meu estudio fago, ademais, unha labor de recollida léxica de como utiliza Sarmiento o vocablo antigüedades, en combinación con máis coloquial antiguallas,
entendidas estas tamén como monumentos materiales antiguos. O que lles resumo é que en todos os casos temos ambos términos. Temos o uso de antigüedades como elemento material, como monumenta, pero como elementos materiais de antigüedade, pero tamén o uso historiográfico, o uso de antigüedades como referente a historia antigua, que empeza nas orixes, moi vencellada, ademais, moitas veces a historia local, que é importante tamén no noso autor. Sin embargo, me parece moi importante sinalar, ademais, que verémolo posteriormente, que tamén hai usos determinados en Sarmiento do vocablo antigüedades, no sentido que imos ver despois, no sentido proporcionado por Mabillon, referido a documentos e manuscritos antigos. É unha concreción de significado que me parece que é relevante e determinante. Me permito leerles ese aspecto. Todas las antigüedades de España duermen aún en los archivos, y porque muchas se han dejado pudrir, expuestos los instrumentos a toda plaga de ratones, polilla, polvo y lluvias, por eso España está tan escasa de antigüedades. Cando tratamos a Sarmiento anticuario propiamente dito no sentido de Mobiliano, vemos que ademais sigue as clasificacións xerais da humanística anticuaria que aparecen no Roma Triunfans de Biondo entre monumenta pública, privata, sacra e militaria, que recollen os tratados anticuarios humanísticos posteriores. Ao largo da súa obra o atopamos unha e outra vez reflectido. Atopamos tamén un elemento importante. A hora de pararnos a ver estas obras de temática exclusivamente anticuaria, neste sentido, son relativamente poucas. É dicir, o Sarmiento anticuario, se nos guiamos así, o atopamos relativamente pouco extenso, algúns traballos no tomo cuarto da colección Medina Sidonia e, sobre todo, no tomo quinto da colección. O grosso das obras forman aí un índice que ocupa boa parte deste tomo. Sería erróneo pensar, polo tanto, que o Sarmiento anticuario se restringe ao tomo 5. Precisamente, como ben ten sinalado aquí precisamente Enrique Monteagudo, o elemento digresivo e misceláneo é unha característica relevante da obra de Sarmiento e afecta de cheo ao tratamento histórico anticuario. Solo se nos paramos a analizar, por exemplo, a obra de 660 pliegos, veremos como aí vai a dedicar importantes traballos que entran nesa nómina anticuaria, por exemplo, a disquisición sobre as orixes de Pontevedra, por pararme solo nun elemento. Aí realiza, ademais, un estudio que combina, como é moi habitual nel, a metodoloxía de historia anticuaria, de estudio dos materiais, de toponimia histórica e tamén de etimoloxía. Un aspecto que non é novo e que este aspecto holístico de metodoloxía é moi habitual nel, como sinalo. Vou, como ven, a vuela pluma, pero me interesa destacar, ademais, que hai outro aspecto do anticuario que insisten os autores, que insiste Mobiliano, insisten todos os estudiosos, que é o de coleccionista. Sarmiento sabemos que era un apaixoado coleccionista non só de elementos de historia natural, desde moi novo colecciona elementos propiamente anticuarios, fundamentalmente copias de inscripcións, tamén un monetario que ten relevancia suficiente como para permitirlle colaborar a ese nivel con obras de carácter erudito como a de Flórez, como o estudio das medallas que publica Flores, medallas de las colonias, municipios y pueblos antiguos de 1757. O Sarmiento epigráfico se pode percibir, por exemplo, na obra dos 660 pliegos, na análise que fai de inscripcións de epigrafía sueva, que é relevante e fundamental
e, ao mesmo tempo, colabora unha e outra vez nese elemento epigráfico coa colección da Hispania Sagrada de Flórez. Non só coa Hispania Sagrada, sería erróneo pensar que a colaboración se para aí. A colaboración cos elementos da monarquía é importante, con elementos nobiliarios é importante, pero tamén, por exemplo, con elementos como a Real Academia, para que realiza un tratado anticuario fundamental como estudio da espada de Peñafiel, que atribuye precisamente ao autor do Conde Lucanor. Sin embargo, e volvendo sobre isto, a contextualización histórico-cronolóxica e a crítica textual son elementos que conforman sempre a base anticuaria de Sarmiento. Cando el estudia precisamente as monedas, cando estudia as fontes epigráficas, cando fai unha e outra vez referencia a que todo ese elemento material é fonte primaria para a historiografía, un elemento que nunca olvida, estamos vendo unha e outra vez unha constante atención ao texto escrito frente ao elemento material propiamente dito. Creo que este aspecto é clave. Precisamente, esta importancia da metodoloxía do instrumento material textual vincula a Sarmiento dun modo moi benedictino, cos mauristas e coa obra de Mabillon. Se estudiamos en detalle a obra de Mabillon ou de Red Diplomática, se nos fixamos ademais na importante carta prefacio dirixida a Colbert, Mabillon concreta aí precisamente a importancia dos documentos no ámbito xeral das antigüidades, das antiquitates. Non lles vou ler o texto latino, pero sí, hai un momento na carta a Colbert que queda explícitamente resumido, cando di que os manuscritos, os documentos, recollen precisamente, di, multigena antiquitatis monumenta, é dicir, os monumentos variados, multixénero, da antigüedade. Refírese, eso sí, a estes documentos nunha noción típicamente, que aparece típicamente en Sarmiento, a de instrumentos, pero tamén, como vemos, comparte para Sarmiento léxico propiamente dito de antigüedades. Estas ideas mabillonianas non chegan a Sarmiento directamente, sino que percibimos, ademais, vencellado aos estudios benedictinos de diplomática anteriores a él. Por exemplo, Fray José Pérez de Rozas subtitula as súas disertaciones eclesiásticae de 1688 como Opus Rei Antiquariae. É dicir, intento que se vexa a unión intrínseca entre instrumenta diplomática e antiquitates, que desde Mabillon é fundamental nos estudios anticuarios e nos estudios benedictinos e, obviamente, en Sarmiento en particular. A Congregación de Valladolid acolleu moi pronto todos estes avances, como digo. Temos, ademais, a importante figura, non me vou parar máis aquí nela, a importante figura de Diego de Mecolaeta, co que precisamente Sarmiento colabora man a man na tarea de análise e inventario dos fondos da Catedral de Toledo de 1726 a 1727, tamén nos diferentes capítulos xerais, aquí destacado en particular a figura do general José de Barrio Nuevo, tamén a de Francisco de Berganza, que ademais é autor precisamente dunhas antigüedades de España, co cal vemos tamén esa outra perspectiva das antigüedades no sentido historiográfico. Permítome aquí, dada a presencia de Ernesto Zaragoza Pascual, de recordar que precisamente don Ernesto ten unha cita espléndida sobre isto, que di que precisamente as antigüedades de España, en sentido amplio, son sempre, e hai que entenderla como obra historiográfica. Todo isto está vencellado a outro elemento, a labor cronista
a labor de cronista da Congregación de Sarmiento. Unha labor que lle obliga a facer inventario cando lle piden, inventario precisamente de instrumenta, de obras diplomáticas, de manuscritos, pero de libros becerro, pero tamén de elaborar informes respecto da antigüedade, respecto da filiación deses documentos, informes que moitas veces aproveita para obras de calado como a dos 660 pliegos, pero que tamén, que merecen estudios en detalle, como precisamente a que ten sobre o libro sobre o becerro de Celanova. Sendo así, con isto concluyo, a nómina de obras de Sarmiento que entran dentro dos estudios anticuarios debería de incluir, baixo esta premisa, todas as referentes ao ámbito da codicoloxía e diplomática en sentido amplio. Desde logo, polo tanto, a nómina anticuaria de Sarmiento se nos multiplica enormemente. Pasaría a formar parte disto boa parte do tomo 2 da colección Medina Sidonia, boa parte do tomo 4, do tomo 6 e particularmente o volumen 8 con obras tan importantes como precisamente a legitimidade de privilexios antigos, instrumentos antigos, os códices góticos da librería en Carta de setembro de 1744 e, en particular, dúas. O privilexio gótico ao rei Don Ordonio II, concedido ao monasterio de Samos, e as notas a este documento. Parome aquí porque, precisamente, con isto sinalo, detéñome no elemento transversal. O elemento transversal de Sarmiento, a hora das antigüidades, si incluímos, precisamente, neste sentido mavilloniano, a diplomática e a codicoloxía, vai a facer que non só atenda a historia e a importancia destes elementos como fonte primaria para a elaboración histórica, tamén para correxir e identificar falsarios históricos e para correxir datos dos historiadores verosímiles e veraces. Tamén hai un elemento que antes se fixo aquí referencia, o elemento pedagóxico. Cando Sarmiento escribe a obra do privilexio gótico, facendo un análisis anticuario, historiográfico anticuario en detalle deste privilexio de Ordonio II, editado, transcrito, mellor dito, o manuscrito da Biblioteca Nacional por José Santos Puerto, este privilexio permítelle facer unha reflexión moi profunda sobre a necesidade de pedagogía, de elaboración, de formación de arquivos, de arquiveiros da orden benedictina. Esa formación de arquiveiros benedictinos, do establecemento dun corpus diplomático de profesionais que complemente precisamente aos materiais, é un elemento no que insistirá unha e outra vez e que en cartas aos generais que terá sido en conta, pero que tamén vai ser tido en conta pola corona. Como vemos, polo tanto, anticuaria, diplomática, historiografía e pedagogía forman un ente que casi holístico, casi imposible de deslindar dentro das reflexións xerais da obra de Sarmiento, dunha obra anticuaria na que, insisto, mantendo esa idea do anticuario ao estilo momiliano, ao estilo humanístico, se abre cara ao elemento historiográfico tan importante na tradición española, pero tamén ao elemento benedictino, ao elemento de Mavillón e da orden da congregación benedictina dos mauristas e da importancia da diplomática do instrumento para a elaboración de historiografía axeitada aos novos tempos. Moitísimas grazas. Moitas grazas. Entón, imos dar a palabra a Gonzalo Navaza Blanco. Ele é escritor, traductor, profesor na Universidade de Vigo e membro da Real Academia Galega. Entre os
variadas facetas do seu traballo intelectual. Destacamos aquí, porque ven máis a fío o noso tema, o seu traballo no eido da onomástica e particularmente no eido da toponimia. E a él pedimos que tratase sobre o tema da toponimia galega en Martín Sarmiento. Moitas grazas, Gonzalo. Vou meter que levantar un momentinho. Pois, moi bo día. Efectivamente, vou falar de Sarmiento como estudoso da onomástica, ou Sarmiento como toponimista. Para a xente que nos dedicamos á onomástica, a relación con Sarmiento é case unha relación familiar. Sarmiento continúa sendo imprescindible para os estudos de onomástica galega, non só polas explicacións e as etimoloxías que ele ofrece, sino fundamentalmente tamén porque, ademais, é unha fonte de información de rexistros históricos dos topónimos no século XVIII. Realmente, Sarmiento é o fundador da filoloxía galega e da toponomástica galega. É a primeira persoa que chama a atención acerca da riqueza da toponimia de Galicia. Riqueza en múltiples sentidos, por antigüidade, por variedade, a pesar de que seguramente quedaba curto na súa ponderación da abundancia de topónimos en Galicia. El imagina, no nomástico etimolóxico, imagina que supón que hai 20.000 lugaritos. El mesmo informa de que dispón da lista inteira das parroquias, das pilas, chamalle, das parroquias, pero non ten a información de cantos lugares integran cada unha das parroquias. Un cálculo aproximado, é dicir, a partir de cerca de 4.000 parroquias, ou cerca de alrededor de 6 lugaritos, como el di, dentro de cada unha, pois danlle eses 20.000 que el imagina. E para o conxunto dos nomes xeográficos, imagina que Galicia ten máis de 100.000, tamén dá unha cantidade aproximada. De Sarmiento pódense decir tantas cousas acerca do seu humor, do interese que suscita, da intuición, non só como lingüista, non só etimolóxica, sino para calquera outro detalle. A min, falando destas intuicións ou destas mostras do seu olfacto, da súa intuición, el mesmo comenta que non ten o sentido do olfacto, e a dicir agora que tiña moito olfato para as etimoloxías, cando precisamente o olfato físico el mesmo recoñece que non ten. Digo que destas ideas xeniais que ás veces despachan 3 ou 4 liñas, a miña preferida é esa asociación que fai, cando conta na viaxe do 45, que indo de Campañó cara ao Pollo, lle pregunta ao rapaz que acompaña como se chaman dous montes que se ven no horizonte. Sabe únicamente o nome do primeiro, que lle chama de Marcón, e logo el, si ben a conto, leo o texto, que é un prodixio. El toma nota do que soña esa mesma noite acerca desa cuestión e di que se o rexistra por escrito non é por superstición, senón porque informa de como se acomodan las especies en la fantasía, en estados de non vigilia. Se o señor Freud lese ese comentario que el despacha simplemente en 3 liñas, e deixei no anotado para reflexión, para filosofar cando teña tempo, é extraordinario. Como toponimista, el expuxo as súas ideas xerais, é dicir, son moi poucas as obras de Sarmiento, salvo de temática máis específica, onde non se detén nas etimoloxías das voces comuns e especialmente dos topónimos, de maneira que o Sarmiento toponimista hai que consideralo en toda a súa obra, porque con frecuencia unha opinión que ten nun texto determinado varía, o mesmo que sucede, por exemplo, coas identificacións das especies botánicas, ou temos que consultar o conxunto da obra, porque en ocasións ten opinións que logo vai corrixindo sobre a marcha.
No onomástico etimolóxico explica aí os criterios e os métodos con que se manexa. Un dos principais, e o que fan del un toponimista decreto, é dicir, que é necesario acudir a él, é a utilización dos instrumentos antigos, da documentación antiga, como un sistema de comprobación ou de ratificación das etimoloxías propostas. Outro, é dicir, aparte da consulta dos instrumentos antigos, utiliza con frecuencia a comparación con outros, co léxico de diferentes linguas. El cree que a maior parte da toponimia galega, naturalmente do léxico galego, ten orixe latina, de maneira que esta comparación con outros vulgares levou a propoñer, tamén con un século de anticipación, o que sería no século XIX o dicionario de romanística de Mayerlich, o Romanischen Etymologisches Wörterbuch, porque propón a creación dun dicionario que, partindo das entradas latinas, se ofrezan en cada unha das linguas os resultados específicos que ten. Realmente é un precursor da lingüística románica, porque deduce que existe unha evolución regular. Ele utiliza a terminoloxía precientífica, ás veces fala de letras, pero realmente ele percibe a regularidade das evolucións do latín aos diferentes vulgares. Son os teoremas que ele expón nos elementos etimolóxicos. Nos elementos, o propio título, segundo o método de Euclides, responde a unha confianza na certeza científica do que ele expón, e se utiliza a xeometría como referencia, é precisamente por ese carácter de sistematicidade que ele descobre na evolución dos termos latinos aos vulgares. Esta regularidade veñe manifestada, entre outras razóns, tamén por cuestións de método. O feito de que desprece as voces inmateriais, exquipedales, rarezas, como di, que exquipedales cando critica o número de entradas do dicionario de Plutón. Para él, o léxico fundamental é o léxico das cousas visibles, como el di. De maneira que, xa por razóns de método, o repertorio de nomes galegos o repertorio de que parte, porque o propio feito de escoller o galego permite que sexan moito máis evidentes as evolucións regulares do latín ao galego, porque prescinde dos cultismos e os semicultismos, que son os que precisamente esconden a simple vista a evolución regular do latín aos romances. Tamén un principio, el cree que é fundamentalmente latina a orixe da maior parte do léxico galego e da toponimia galega. Recoñece que existe tamén un estrato anterior. En concreto, el fai mención de topónimos gregos e de topónimos celtas, ou el fala de celtas e de gregos e de outros posibles que non identifica, pero despreza ese estrato, ou máis ben evita porque di, de todos os nombres dos sitios geográficos hai algunos antiquísimos e anteriores aos romanos en Galicia. De estos hablaré poco o nada, pues no gusto gastar el tiempo en averiguar lo que es ya inaveriguable. De maneira que xa tamén por razóns metodolóxicas deixa fora todo o estrato prerromano que dificulta. Noutro contexto, tamén sobre a mesma cuestión, omito poner los nombres de sitios gallegos fuera de Bergantiños, que acaban en Briga, como Nemetóbriga, población de los Nemetes, Bolóbriga, etc. Esto pide más tiempo para averiguarlo de raíz y siempre andaríamos por las ramas. Voy a hablar de los nombres que sucedieron a los tiempos tan remotos. Entro con dos suposiciones. Primera, que la mayor parte son latinos y que la otra restante se debe dividir en nombres suevos y góticos, y porque yo no los sé distinguir entre sí, llamaré en confuso ya godos, ya suevos. De maneira que él trata fundamentalmente do estrato latino ou latino-romance, e dentro del, o estrato xermánico, que é fundamentalmente un estrato
que se manifesta na onomástica persoal e de maneira indirecta na toponimia e logo na antroponimia de orixe toponímica, é dicir, nos apelidos de orixe toponímica. Chama a atención tamén, ás veces polo modo de expresarse parece que é un prexuízo, eu creo que as máis das veces é simplemente con humor, pero ten algo que ver con ese prexuízo favorable a súa provincia, pois tamén el cree que non existe ou que é mínima a presenza do elemento arábigo ou árabe en galego, de maneira que ás veces esa especie de principio leva a optar por explicacións para arabismos máis ou menos evidentes, por explicacións que se desvían desa orixe. Moitas veces, el mesmo, cando fala das dificultades dos galegos para pronunciar o G e o iota, o G, G, e das burlas de que el mesmo era obxeto ao chegar a San Martín, cando di... non sei se é con Jerónimo ou cal é o nome, dice que pasa, e pronuncia o Jerónimo como los griegos, e dice, e non con esas locuelas arábigas morunas que huelen a Mahoma. É dicir, ás veces el excédese no humor con esta... Eu creo que a cuestión esta do substrato árabe, do estrato árabe e máis dos arabismos é onde máis... ao tratar das etimoloxías e das xenealoxías das casas nobres portuguesas outra vez insiste no mesmo. A el doíalle o desprezo ou a ignorancia ou simplemente como se desentendía a xenealoxía portuguesa e as etimoloxías, pero fundamentalmente tiña que ver coa heráldica e coas raíces das familias portuguesas, e as familias portuguesas que non teñen solar en Galicia, veremos se tienen solar ou lunar, tamén facendo o chiste coa cuestión arábiga. Tiene la lengua gallega tan inveterada su nobleza y pura que no se ha emporcado con voces moriscas, utiliza este verbo. Para ele é unha especie de principio, e xa digo, creo que en boa medida tamén ten que ver coa reacción que lle provocamos os portugueses ao tratar da xenealoxía e etimoloxía do apelido de Camões, que ele interpreta como da familia léxica de Camaño, cando realmente non hai unha relación entre eles, pero ele interpretou así ao falar do poeta portugués, di algo así da súa sórdida ingratitud con su origen. Utiliza o mesmo adxetivo que utiliza o de sórdido que utiliza Camões para referirse aos galegos. De maneira que el cree que existen dous estratos fundamentais, o estrato latino, o estrato xermánico, logo hai todo ese mundo anterior a los romanos, que el con frecuencia, ou polo menos hai toda unha serie de topónimos que hoxe sabemos que son prerromanos, que el coloca dentro do estrato xermánico. Por exemplo, a primeira relación que se coñece dos topónimos en bre, para os lingüistas actualmente, mesmo para os máis reticentes fronte ao suposto estrato lingüístico céltico da calaequia prerromana, admiten que son topónimos celtas. A primeira relación de topónimos en bre, ese tipo de Xillobre, Barallobre, Canzobre, Lestrobe, etc., é o primeiro que ofrece unha lista, pero inclueu dentro dos godos. É dicir, pásalle ao contrario que lle pasou a Pondal no século XIX. Pondal interpreta como célticos moitos topónimos medievais de orixe xermánica, Sarmiento colócaos no estrato, moitos célticos colócaos no estrato, antes de entrar nos estratos, colócaos no estrato godo, digo, xermánico. As intencións dos seus traballos, polo menos tal como nos manifesta no onomástico etimolóxico, insiste en que
bueno, hai un interese de carácter científico, tamén de desacreditar al arte del blasón, como el mesmo di, os xenealistas e os heraldistas e genealogistas, quen di, os profesores son uns impostores e embusteros, porque realmente funcionaba no século XVIII, ainda tiña moita vixencia, para as xenealogías e para a etimoloxía dos apelidos, pois continuaba utilizándose aquel procedimento da arte etimolóxica, non da etimoloxía científica tal como entendemos hoxe, sino da arte etimolóxica de raíces isodorianas que buscaba encontrar que esconden as palabras que revela a íntima esencia daquela cousa que designan. Entón, o procedimento habitual era partir en pedazos unha palabra e asignábaselle a cada pedazo un significado. Esta é a etimoloxía que está detrás, ou a arte etimolóxica que está detrás de moitas imaxes heráldicas. A arte do blasón, en boa medida, está confeccionada dese modo. Unha vez fundamentada unha etimoloxía dese tipo, ás veces as etimoloxías logo crean lenda e narracións. Eu tendo a utilizar con frecuencia o exemplo do apelido Bolaño, que ten como escudo un bolo e un año, e a primeira, un bolo de pan, pero ademais é un apelido exportado, porque hai, aparte do Bolaño de Lugo, hai Bolaños de Campos en Valladolid, e logo estes Bolaños de Campos, pola orde de Calatrava, levárono a Mancha, e hai Bolaños de Calatrava, pero mesmo no Bolaños de Calatrava, o escudo da cidade ten un bolo de pan e un año, é dicir, ten unha heráldica baseada nunha etimoloxía feita en lingua galega, en plena Mancha. Ben, pois, eses son os embusteros e impostores que el quere desenmascarar. É dicir, os heraldistas que estaban naquel momento, pois, bueno, eu creo que máis no 16 e no 17 tiveron a súa época de vixencia, pero aínda, mentre existía a Real Chancelería e os privilexios da fidalguía, pois, a xente que quería que lle renovasen a súa condición de fidalgos, pois tiña que presentar estes memoriais, moitas veces encargábanselle aos xenealoxistas, e aí saían. A parte destas intencións, ten unhas intencións de carácter social relativas aos galegos e a relación dos galegos coa súa lingua. É dicir, pretende, aficionando por este medio a los gallegos al estudio de su lengua, ou noutro lugar, despertar a los gallegos del letargo que han vivido hasta aquí tocante a su propio idioma, etc. E logo, el arte del blasón le ridiculiza, sostendo que sus profesores comúnmente son unos ignorantes embusteros. Aí é onde propón un diccionario que parta das voces latinas, por exemplo, é dicir, o equivalente a un diccionario de romanística. Tamén propón a creación de un diccionario corográfico de Galicia, que non existía, queixase de que nas averiguacións fiscais non se atenda a este tipo de que non se ocupen de toda a antigualla, tamén aí utiliza ese termo tal, tamén o onomástico está redactado no ano 57, o catastro de Ensenada realizouse nos inicios desa mesma década, de maneira que era moi recente, e as queixas que había acerca de poder utilizar para outro tipo de obxectivos as averiguacións, como dixan, que se fixeron no catastro, pois aí resulta allí. Bueno, tamén expón, en relación cando ele expón a súa teoría da toponimia galega, ou estes principios de carácter metodolóxico e de obxecto, tamén expón aí as tareas futuras do aletófilo que se encargaría de concluir o proxecto que ele simplemente deixa anotado. Bueno, xa comentei, acerca dos estratos que ele interpreta na toponimia galega, pois hai uns antiquísimos, anteriores aos romanos en Galicia. Interesanlle particularmente os que poidan ter vinculación cos gregos. É curioso como cando unha destas etimoloxías tradicionais lle achegaba lustre ou dignificaba un topónimo galego, el non a discute se non ten unha cousa máis forte para impugnala, de maneira que, por exemplo, interpretar que as Torres do Oeste teñen como étimo Turres Augusti, ou que o nome do Monte Pindo
é efectivamente un eco do Pindo helénico, e el mesmo visita o Pindo e ve ali as pedras chamadas musas que corroboran esa etimoloxía, pois el aí non as discute, é dicir, cando unha explicación máis ou menos tradicional serve para darlle, pois, para elevar un topónimo, e elevábase precisamente con estas xenealoxías no grego e no latín, como é sabido. É dicir, xa viña sendo un tópico, xa levabas casi 2 séculos de ser un tópico a idea de que unha voz é máis ilustre canto menos se afasta do latín. Bueno, el establece a primeira clasificación tamén dos topónimos galegos ou da toponimia galega. Non é unha clasificación realmente útil, é dicir, el primeiro propón as 10 clases de topónimos e logo unha vez que comeza a asignarlle a cada unha das clases os exemplos, pois chega a quinta e di, estes xa foron incluídos na anterior, pero el xa di, expón. Permítaseme que, a mi modo, distribuya todos los nombres geográficos de Galicia en las clases siguientes, y enumera esas 10 clases. De los nombres de la historia natural, exceptuando la botánica, porque la botánica fai un grupo especial, que é a clase segunda, de los nombres tomados de vegetables. Bueno, como é ben coñecido, a botánica é un dos seus, como toda a historia natural, pero a botánica é un dos seus intereses, as denominacións vulgares dos vegetables, dedicoulle moitas páxinas e moito tempo a estas cuestións, dá información de que de algunha planta en concreto ten máis de 20 denominacións galegas e cosas polo estilo, pero ás veces queixase con frecuencia de que a tradición dos botanistas e dos eruditos que se ocupaban destas cousas moitas veces manteñen as formas latinas das denominacións dos vexetais en vez de procurar cal é a forma vulgar. Esta é unha tradición que afecta a moitas linguas europeas e en linguas como o portugués, por exemplo, moitas das denominacións populares das plantas foron sustituídas na tradición da ciencia botánica pola adaptación dos nomes latinos, sin máis, de maneira que entón a botánica, por exemplo, ele recoñece cando citando a Plinio e as referencias que fai Plinio da extracción de ouro dos ríos e ese tipo de cousas, é o primeiro que identifica o úlex que se menciona nos textos clásicos como o galego urce ou uz, e dá a explicación etimolóxica do latín uli, que é a nosa urce, a nosa uz, de maneira que os que falan de Plinio e dos asuntos mineiros tratados por Plinio, e cando reproducen a palabra úlex, é que non se preocuparon en buscar cal é a planta que designa o clásico. O terceiro nome de los nombres impuestos por la disposición del terreno. Cuarto, de los nombres puestos por las cercanías a otros objetos, isto no índice inicial, porque despois, unha vez que vai enumerando, xa lle chama de los nombres por razón de edificios. Bueno, a quinta, de los nombres que aluden al fundador o posesor del sitio. Bueno, pois estes del nombre posesor, dividios por unha banda, al fundador o posesor del sitio, se ha sido romano. A sexta, que aluden al posesor o fundador del sitio, si fue suevo o godo. E a sétima, al fundador o posesor del sitio, si ha sido gallego posterior. Gallego o posterior. É dicir, aí, pois, antroponimia de orixe latina, antroponimia de orixe xermánica e antroponimia de orixe xa romance. Como oitavo, nombres de los sitios marítimos que aluden ao causa de mar. A novena, de los nombres que aluden a un edificio antiguo ou moderno, que se contradí coa cuarta, que tamén chama de los nombres por razón de edificios, é dicir, hai unha pequena eso de los que de lejos parecen moscas, aquela famosa clasificación da enciclopedia chinesa de que fala Borges, que non
ocupan as clases, non ocupan a totalidade, e aínda engade a última de los nombres sueltos sin atarse á clase. En calquera caso, el xa di que é unha clasificación para servirse el mesmo, e a continuación empeza a enumerar dentro de cada unha desas clases os topónimos que le identifica. Máis da metade son hoxe aceptados, sin máis, pero en moitos casos ele é o primeiro que formula esa hipótese etimolóxica, de maneira que a nós non nos chaman a atención porque nos parecen etimoloxías comuns, pero no seu momento ninguén formulara esas etimoloxías, de maneira que teñen moita importancia. É certo que en moitos outros casos el carece de información e non pode dar ou non sabe, e con frecuencia recoñece, porque tamén hai no aproveitamento da obra etimolóxica de Sarmiento, especialmente na relativa a toponimia, cousas que el daban máis ou menos duvidosas, logo foron admitidas, apelando á autoridade de Sarmiento, como certas. Cito algunha, por exemplo, no caso concreto de Estivada, un topónimo común en galego, que dice, es la roza que se hace en el monte para quemar, es la roza que se hace en el monte para quemar la broza y después arar la tierra y sembrarla de trigo o centeno. En Pontevedra, cachar. O viene de Esteva, o mellor de a estiva, dá varias posibilidades, pero prefire esta que teña relación con estío, aludiando el verano, que es cuando se quema. Pero non é a única proposta que el fai. A tradición posterior aceptou esta etimoloxía como certa, é dicir, a relación entre estiva, estivada e estío, e isto condicionou, por exemplo, en galego, a ortografía de estivada con V, cando a documentación medieval nos dá exemplos dun verbo stipare, que significa cercar con estacas, que é derivado de stipes, en calquera caso. Tamén lle sucede, algo semellante, por exemplo, con aquel prexuizo que dixemos contra a cousa arábiga. Nos topónimos mezquita, el dispón de unha información moi local acerca do uso do nome mesquita para unha especie vegetal, para o Ruscus aculeatus, e entón supón, a partir de aí, que os topónimos mezquita, en realidade son únicamente dous casos, porque uns na zona de Allariz e outro o Concello da Mezquita, pero para eses dous topónimos ele imagina que teñen orixe fitotoponímica, é dicir, que teñen que ver coa planta, porque, xa que se comentou antes, as cousas teñen reparo, as cousas están. Bueno, remato con dous exemplos interesantes, por exemplo, na relación de topónimos que ele ofrece nesa división en clases. Empeza dando o étimo para cada un deles, pero conforme vai avanzando parece que vai perdendo fol. Simplemente aparecenos unha relación de topónimos, co cal non sabemos que interpretación lle daba. Pois ben, o topónimo vento e casa do vento aparece na relación do onomástico etimolóxico dentro da clase cuarta, de los nombres puestos por las cercanías a otros objetos ou, máis adiante, de los nombres por razón de edificios, pero aparecen nunha serie de topónimos, porque con frecuencia van agrupados por campos semánticos, nunha serie de topónimos que comezan por ambas vías, brea, que remite ao latín vereda, brea, etc. Entre ambas aguas, venta, e despois de venta introduce casa do vento, e logo sete ventos, e logo cabanas e cabanelas. O editor do onomástico, Xosé Luis Pensado, cree que tal vez simplemente pola semellanza, por razóns de paronomasia, ele introduce, despois de meter venta, estas casas do vento, porque tradicionalmente pensábase para estes topónimos que se chaman ou ben o vento ou ben casa do vento, que en realidade son o mesmo, porque comprobei que dos 16 topónimos que hoxe registra o nomenclátor galego como casa do vento ou o vento, moitos que hoxe figuran simplemente como o vento eran casa do vento no pasado, e outros que figuran hoxe como casa do vento tamén aparecen habitualmente como vento. En todos eles houbo un establecemento comercial, habitualmente unha taberna, nalgúns casos tamén
deron orixe a unha feira, ou dous casos concretos deron orixe a unha feira, ou formaban parte dunha feira. Non é o caso do Mesón do Vento, que é posterior, porque é un topónimo nacido no século XIX, pero todos os que se existían no catastro de Ensenada, todos teñen esta vinculación con a taberna, de maneira que eu supoño que ese evento non é, nin como se pensaba tradicionalmente o vento atmosférico, nin é tampouco como pensaba unha opinión heterodoxa, que igualmente falsa, porque non se sostén, que pensaba que era o nome persoal correspondente a Benedictus. Hoxe sabemos que o nome latino Benedictus en galego dá Bieito e outras variantes, pero vento é unha forma exclusivamente portuguesa. As únicas formas galegas de Benedictus que teñen nasal aparecen con ditongo tipo baínte ou semellante. Non hai vento na toponimia galega, de maneira que sería moita casualidade que en máis dunha dúcia de tabernas pola xeografía galega, espalladas pola xeografía galega, fosen os portugueses todos os taberneiros. Esta era a opinión alternativa que había. Bueno, pois é probable que Casa do Vento sexa unha denominación común, un cliché xa estándar, co significado equivalente a taberna. E a relación ten que ver con un tipo de alcabala ou de licencia que se pagaba, que en castelán se chama alcabala del viento, que permitía vender nunha xurisdición, xa vou rematando, podía vender nunha xurisdición cousas procedentes de outra, é dicir, un dereito de... Bueno, como teño un minuto, vou ler o texto de Marcón e do Sarmiento pre-psicanalítico, porque creo que dá unha boa mostra primeiro da súa simpatía, da prosa de Sarmiento ensaísta, porque esas digresións que el ten e esas abandonar o fío da argumentación para darnos informacións familiares fannos o autor moito máis próximo ao lector. Os lectores de Sarmiento acabamos tendo unha relación afectiva con Sarmiento realmente. Al venir yo desde Justanza a Pontevedra por Marcón, pasé por la falda de dos montes muy altos que se ven desde Pontevedra al sur-leste. Al mayor de estos llaman Parafita ou Pedrafita, o escenario do coloquio dos 24 rústicos. Y en Pontevedra, los montes de Louredo, los montes de Marcón. Discurrí al pasar que Marcón se llamaría así por aquella alta peña fita, que parece Marco o Marcón, y de hecho allí se dividen algunas feligresías. El sábado 25 de septiembre pasé el monasterio del Pollo por la Ponte das Cabras. Al doblar desde Campañó a la izquierda se elevan dos cotos, picotos, cotarros, todo de cautes, di el entre paréntesis aquí, non é esta etimoloxía, en calquera caso, dos cotos, outeiros o montes, los que me excitaron. Y la idea de los dichos de Pedrafita y de Marcón por la similitud que imaginé entre unos y otros. Y habiendo preguntado al mozo por sus nombres, dijo que no lo sabía. A la tarde registré el archivo de Pollo, hallé en instrumentos a Miguel de Marcún y por sinónimos a Miguel de Marcón. Aquella noche soñé que, preguntando al mismo mozo cómo se llamaba el más alto monte de los dos dichos, que vi al doblar de Campañó para el Pollo, me respondió, ese se llama Marco Antonio. Ah, dije yo, entonces, entre sueños. Bien, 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 pues el otro se llamará Cleopatra. La realidad es que, según después me informé en Lérez, el uno se llama Outeiro do Corvo, y creo el más boreal, y el otro se llama Outeiro de Senderiz. El domingo por la mañana escribí al punto todo este sueño en un papel, no por superstición, sino para hacer sobre él algunas reflexiones físicas. La voz Marcún me excitó, la voz Marco Antonio, y la de Cleopatra, y esta la de Cleopatra, sin haber conexión alguna entre los significados, sino entre lo material del sonido de las voces. Acuérdome haber tenido otros sueños de este género, pero por no haber tenido la curiosidad de escribirlos, no me puedo servir de ellos. Y así puse la historia para filosofar cuando estuviera desocupado. Señor Sigmund Freud, sobre esta pedriña levantou o método psicanalítico o outro. Bueno, moitas grazas. Ben, pois moitas grazas aos tres por cinguir de vos ao tempo asignado. Entón temos uns minutiños, se queredes,
para algunha pregunta ou comentario sobre calquera dos temas que tratamos hoxe pola mañá, incluído a primeira conferencia. Por favor, con micro, porque está xa o facendo teño, streaming. xa o teño. Vale. Bueno, pues nada, enhoraboa a todos pola presentacións. Mire, podíame dar usted unha opinión sobre o que eu considero que é a primeira monografía ou ensayo de toponimia, que é precisamente de Sarmiento, que é el origen del nombre de Samos, que non son precisamente 2 ou 3 follas. Está editado polo Monasterio de Samos con un libro de López Peláez que o acompaña. E despois outra cousa, eu teño recollido 2 citas máis de Sarmiento onde el fala da mezquita, unha é en Soutelo e outra cita é a Puebla do Deán. Xa está, nada máis. Despois, quixera preguntar tamén se estas actas se van a editar, porque, claro, isto é un pitisco do que se intui un menú longo e moi ben artillado. Nada máis. Sobre este asunto, ao comezo aclaramos que son traballos que se encargaron para formar parte do volume de estudos que completará a edición. Por tanto, son traballos encargados ese proceso para ser publicados. Sí, acerca do estudo acerca do Samos, non sei se é o primeiro, disculpa esta información, non coñezo, pero sí que efectivamente logo pouse sendo como é realmente un topónimo de orixe prelatina, como hoxe en día é admitido, pois entón entraría dentro deses dos que el deixa de lado por inaveriguables, pero sí. Claro, porque efectivamente sí, sí. Pero ele mesmo cita a Samanos xa en ese artigo. Sí, que seguramente será Sámanos, porque a propia condición átona do sufixo é o que nos permite ir a... Sí, pois a cuestión cronolóxica sí que non a sei, pero en calquera caso... El saca Non, claro, saca o da documentación medieval. Non, me digo a cuestión cronolóxica, quero dicir, de si é o que inaugura os seus estudos, eso sí que non teño esa información, porque é probable que el... Sí, pero non sei, ten outras monografías, é dicir, porque efectivamente el mesmo dedicou sueltos, como chama el, específicos sobre algún topónimo. Non o comentei aquí por abreviar, pero, por exemplo, ten tamén unha monografía sobre ese famoso rexistro de Roboira Sacrata que aparece nese célebre documento do século XII onde se apoiou... Bueno, non sei se é coñecida esta historia. Hai un documento do século XII relativo ao mosteiro de Monte de Ramo que agora aparece entre os documentos publicados por Ramón Lorenzo, onde a familia da monarquía portuguesa ten certas propiedades na zona ourensá e falase desas propiedades e aparece aí unha sacrata roboira, ro e non ri, como interpretou na crónica general de la Orden de San Benito de Yepes. Yepes interpreta aí que ese roboira é un riparia ou ribeira e entón, por decirlo así, aí é onde se empeza a crear ese corónimo de ribeira sacra ou ribeira sagrada que realmente parte dunha lectura errada dun documento medieval. E digo ribeira sagrada, porque esta denominación que se lle daba, porque o de ribeira sacra que se utiliza na actualidade, isto creo que naceu no século XX, xa a final do século XX, para darlle nome a, como se chama, a denominación de orixe do viño. É dicir, ten que ver co nome de... Claro, apoiándose nesta cousa previa. Pero, sí, cando un topónimo lle interesaba, de algúns temos información de que me ocupei en outra parte de él, e logo non temos ese texto de que se ocupou. Efectivamente, el debeu ter monográficos sobre cuestións concretas, algunhas son consultas sobre apelidos, entón aí sí que se sabe, fulano consultoume e tal, pero no de Samos sí que non sei se é o primeiro... Sí. Bueno, sí, non sei pola extensión.
Exactamente, Sí, foi sí. publicado por Solto por Peláez. Alguma cousa máis? Si pode facer unha pregunta, quixera que xa que hai aquí especialistas en todas partes, e xa leu o libro que o puxo a señora Concepción de ir a la guerra, navegar e casar, non se debe aconsejar, ao final dese libro acaba con unha décima ou dúas, polo menos na versión que eu teño baixada da rede, e quixera saber se esas décimas son da autoría de Sarmiento ou están copiadas por el de alguén. Eu sospeito que tal vez, e a ver se hai sorte, sexan da súa autoría, porque, dende logo, é o chiste mellor escrito que se fixo nunca jamás. E, dende logo, que se suliñou a vena do humor permanente en Sarmiento, que en sí mismo merecería tamén un comentario ou unha mesma ponencia. Recordemos o chiste das trebelladiñas, recordemos o chiste do Nabucodonosor, pois esa vena permanente en Sarmiento do humor, esa vena permanente do humor en Sarmiento, o día que se recollan todas, aparecerá o humorista máis fino e primeiro da historia de Galicia. Porque a Sarmiento, ben saben ustedes, que hai que ir recollendo, hai que navegar nese océano que é, sacando as xebras que aparecen os peixes, e con todos eles ir facendo coleccións. Casi non queda outra con el. Bueno, perdonen, moitas gracias. Nada, bueno, realmente non recordo agora esas décimas e tampouco son especialista en literatura, pese a que no meu traballo falei algo deso. Quero decir que a verdade é que non a recordo e, por tanto, non sei. Non sei se hai alguén que recorde ese texto. Sí. No, digo que no, tampoco lo recuerdo, pero sí que hay toda una tradición desde el 16 y sobre todo en el 17 de textos puestos en boca de mujer muchas veces para que no fuesen a la guerra, ¿no? O incluso después, al volver a la guerra, mostrando las desventajas y los grandes problemas que crea la guerra. Entonces, no sé si esos versos son en efecto de Sarmiento o él lo que hace es copiar una más de tantas como había. O sea, no era estaba intentando recordar, pero no. Las décimas hablan de un asesino en serie, vamos a decirlo así, que va a ser condenado por el juez y le figuran varios tipos de muertes horrorosas y él dice, pues nada, el peor castigo, cásate. Acaba en eso, ¿no? Non sei. Creo recordar, agora mesmo de memoria non me lembro, pero creo que está recollido no volume 1 da colección Medina Sidonia, non? Me parece que sí. Como atribuído a él, pero non sei se está certificada esa atribución. Me parece que no volume 1, que hai unha parte así moi miscelánea, hai algunha composición que sí que efectivamente é humorística, en verso del. Esa tamén me parece que se atribúe a él, está aí copiada tamén. Non sei, gustaríame saberlo, Pedro ten aquí, Pedro López ten a... Bueno, aunque la exposición amena de los ponentes no me ha inducido al sueño, me ha provocado unas ciertas imágenes y consideraciones en relación a una expresión de Concha Varela acerca de la facilidad de las mujeres gallegas para trobar. Me vino a la mente de un par de artículos de Martínez Salazar sobre juglares y juglaresas y sobre María Valteira, y entre otras cosas hablaba de sus facilidades para trobar, pero que quizá no solamente era eso, sino la belleza de su cuerpo esplendoroso lo que atraía la atención de los oyentes. Esa era una que no recuerdo de qué autor lo recogiste tú, lo de las facilidades de las mujeres gallegas, y no me dio tiempo a apuntarlo. Bien, para José López Silva quería comentarle también en relación a toda esa elucubración erudita de término anticuario que estamos insertos en la tradición de los diplomatistas, como bien has explicado, Mabillón, los benedictinos y tal, pero que todo esto va a ser asumido en el siglo XIX por la Escuela Superior Diplomática y por el cuerpo facultativo de archiveros que van a tener en su denominación
la primera denominación de anticuarios, archiveros, bibliotecarios y anticuarios. Después pasarán a ser denominados museólogos, lo cual indica una transformación del concepto, pero que en esencia sigue siendo lo mismo, es decir, los custodios de las colecciones recolectadas en los centros que gestiona el Estado, ¿no? Y finalmente quería hacer también un comentario sobre Gonzalo Ladaza y sus topónimos. Martín de Salazar tiene un par de artículos muy interesantes sobre toponimia de origen animal y vegetal. Y en él las consideraciones iniciales que hace son exactamente las recogidas por Sarmiento. Aunque no lo exprese, pero es evidente que Sarmiento sigue influyendo en todos los etimologistas, lingüísticas, etcétera, del siglo XIX, enfrentados, por otro lado, a las teorías célticas del origen céltico, primitivo y tal, y taxativamente dice el 90% de los topónimos de origen animal y vegetal son latinos. Y el resto, dice, un resto donde se acumulan prehistóricos, suevos y de origen oriental, aunque en los de origen oriental discrimina a aquellos que pudieron ser dejados por los árabes o los incorporados a través del castellano. Pero que es curiosísimo cómo la influencia de Sarmiento, sin ser explícita con su nombre, continúa informando a todos los estudiosos del siglo XIX. Es una cosa realmente impresionante. Sí, quero facer un brevísimo comentario porque que non acabei de comentar cando dicen o da o da Sacra Riboira, que Sarmiento, curiosamente, empeñase en facer coincidir ese topónimo co actual Sacar de Bois. Ten un monográfico sobre este asunto, pero Sacar de Bois, hoxe sabemos que é sicario de... É dicir, o primeiro elemento do composto é un sequeiro, que é o que dá así en posición proclítica, o ditongo da sílaba tónica de sequeiro, unha vez perdida a sílaba final, redúcese o ditongo. Ten o paralelo de outar de pregos, por exemplo, que tamén é outeiro, pois eso, pero el pensaba que ese Sacar de Bois, e de aquí non hai bois nin hai nada, hai, e vai ao documento do século XII. Sí, eu simplemente por facer tamén esa aclaración, o termo, aínda que o termo instrumenta é habitual, máis habitual en Mabillón, tamén, por suposto, utiliza o termo diplómata. De feito, é fundamental, non fixen alusión a elo porque senón sería moi extenso, é fundamental dentro do que a labor pública do Padre Sarmiento, a labor dentro da Congregación Benedictina de Valladolid, toda a colaboración coa monarquía precisamente para crear o proxecto de unha diplomática española, precisamente, con Campomanes posteriormente. Que como estes grandes proxectos chegaron tarde, chegaron moitas veces desvinculados dos primeiros autores que vos proponían, en este caso concreto incluso desvinculados da súa orixen benedictina no século XIX, pero que indudablemente esa labor de Mabillón, a labor de todos os cronistas da congregación benedictina, de toda a tradición de traducción de Mabillón dentro da congregación, dispois dos propios estudios de codicoloxía, de diplomática, do que moitas veces se alude directamente simplemente a instrumentos góticos, pois é absolutamente fundamental tamén para entender a este Sarmiento anticuario. Sí, aí tamén hai que recordar a colaboración con Esteban de Terreros, sí, exacto, e o escrito que ten sobre exacto, el diplomática español, exacto, el origen de la lengua gallega y la diplomática española. Sí. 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 Lingüístico. Cando Sarmiento, por reduccionismo, atribúe unha toponimia a orixen celta ou xermánica en xeral, é por mero reduccionismo ou porque el realmente tamén ten coñecementos? Sabemos que era latinista, que dominaba o latín, dominaba o grego, pero respecto de idiomas xermánicos e tal, tiña coñecementos?
ou é por mero reducionismo? Para os tratos germánicos sí que tiña información de sobra, aparte que el mesmo identifica, salvo algunhas excepcións, creo que moi poucas, 3 ou 4 palabras, fundamentalmente a presenza do estrato xermánico na nosa toponimia ven a partir da onomástica. E el recoñece, pola documentación medieval, recoñece de sobra os antropónimos de orixe xermánica. Non sei, di, por exemplo, Gomesende, vendo o nome Gomesindos, e logo el comenta, dá un breve comentario, di, algún día, pero aquí non teño tempo, algún día parareime a explicar que é realmente o que é Gomesindos, porque di que hai diccionarios. E tamén ao falar do celta, já podemos disponer dun diccionario, non sei a quen cita, a glosarios franceses, pero el do celta deixa o de lado. Quer dizer, el non mistura o elemento xermánico co celta. El sabe que o celta é prelatino e antigo, o que pasa é que simplemente porque non nos identifica ben moitos topónimos que eran célticos, el cree que son medievais, é dicir, de orixe xermánica. Pero información tiña a que había naquel momento. Pois claro, cando el xa renuncia a entrar aí é porque primeiro as fontes ou a información de que puidase dispoñer non era suficiente para esclarecer os topónimos. Por eso di, non vou a perder el tiempo en averiguar lo inaveriguable. Pero o que sí que ten un olfato extraordinario ou unha intuición extraordinaria é para ascribir a un estrato ou a outro topónimos que a mellor ve por primeira vez. É dicir, isto parece prerromano. Xa digo, con ese pequeno problema de pensar que son xermánicos, é dicir, godos ou suevos, algúns que son realmente prehistóricos. Pero polo demais... Creo que aquí, si me permites... No, que aí, creo que aí está a cuestión do espírito crítico del e de querer acertar. É dicir, nese momento, a etimoloxía en xeral, tamén a etimoloxía de nombres de lugar, está nun estado fantástico. Está absolutamente invadida, debería ser digamos, o correspondente aos falsos cronicóns na historia. A etimoloxía está chea de disparates, de fantasías e tal. Entón, a preocupación del é establecer un método crítico. Entón, como esa é a preocupación fundamental, el quere empezar polo seguro. Entón, el o que pode considerar máis seguro é o latino. Menos, pero tamén o xermánico. Pero non quere empezar polo celta ou polo prerromano porque é o máis inseguro e o que é máis difícil de averiguar e que máis se presta a fantasía. Entón, eu creo que digamos, esa exclusión da toponimia non latina ten unha fundamentación crítica metodolóxica. Tanto na toponimia como no léxico en xeral, en las etimoloxías, sempre procura parar no latino. Recoñece outro moi importante, etc., pero hasta aí, de momento, non podemos chegar. Vamos a intentar establecer unhas normas claras e seguras a partir deste elemento que sí que é recoñecible e no que, ademais, ele ten a documentación medieval que lle permite ir paso por paso. Noutras cousas, bueno, xa veremos, a partir de aí xa veremos. O que sí que ten claro é que a proporción do elemento ese escuro, prelatino, é maior na toponimia que no léxico común. Do léxico común, que non sei, non é que fale de porcentaxe, prácticamente todo o léxico habitual do galego remonta ao latín. En cambio, na toponimia xa sabe que hai moitas cousas anteriores á chegada dos romanos. Sí, de feito, sobre eso, precisamente, estaba aquí recordando sobre todo este elemento celta, que estaba, ademais, no fervello das discusións intelectuais do momento. Tiña aquí anotado precisamente nunha carta de Burriel a Mayans de 1774 sobre unhas monedas, precisamente, intentando atestiguar este Sarmiento colaborador, non só con Flórez, sino neste espírito ilustrado. E como lle preguntan sobre unhas monedas ao padre Sarmiento, di el, me dijo que eran monedas de los celtas, pues solo se hallaban en los territorios que estos poseyeron en España.
razón flaca, a mi vez, bueno, isto xa o añade Burriel. É interesante ver como el vai espigando todo o que é a estructura das informacións dos historiadores e corógrafos antigos para a partir de aí facer as súas hipóteses, non só etimolóxicas, toponímicas, pero tamén é moi interesante ás veces ter en conta que o gótico, o adxetivo gótico, era utilizado dunha forma moi aberta. Non sei se o que recolle aquí Burriel se refire a un intento de salirse pola transente con este humorismo de Sarmiento ou simplemente é que cando en 1727, que é moi novo Sarmiento aínda, ten que elaborar con Mecolaeta o inventario de Toledo, dille Burriel un pouco tiquismiquis, dille Burriel a Sarmiento que dejó divididas unas monedas en varias clases en distintos papeles con rótulos de su puño que yo tuve la curiosidad de trasladar después de haberlos visto, y en uno de los papeles decía una gótica antiquísima solo plateada, una moneda. Esta moneda es el mismo cuño y forma que otra que yo tengo de plata que se halló en Cania y Aranjuez. Describe as monedas, que son aparentemente prerromanas, y preguntéle al padre Sarmiento por qué la llamaba gótica. Y me dijo que fue no porque creyese que lo era, sino porque no halló nombre más proporcionado para darla a conocer a los poco curiosos. En calquera caso, dos celtas, el non dubida de que houbo na prehistoria, porque apela a Plinio, apela aos clásicos. Apela constantemente a Estrabo. Sí. Para él las fontes é un elemento de partida para elaborar e para corroborar tamén os niveles de fonte material hasta onde pode. Efectivamente, elabora unha lista de termos acabados en obre que coinciden exactamente co que consideramos que son os arrotebras e a costa ártabra e os ártabros, e que, en fin, estamos na historia dos últimos historiadores que eu estou lendo, din que o norte de Galicia era ártabro e era de base céltica, e aí están casi todos os acabados en obre, na zona de Ferrol, Arco, por aí. Ou non? Chegan a Pontevedra, o Castrove, o Monte Castrove, que ele imagina que é Castro Llovis. Tamén outro exemplo deses de, se é para realzar o topónimo, non discute a explicación que circula. Sí, pero así como así. A maior densidade está claro, insinuado. Aí vamos. Están para Lloves e Lloves están todos arrimados uns aos outros. Bañobre, teño parentes bañobres. Sí, pero aquí na zona do Sare, do Ulla, hai, como se chama o sitio do Pazo Arzobispal de Padrón, Lestrove. Estes tamén son topónimos en obre, co R patal. O Grove, tamén son topónimos da mesma serie, quer decir, hai esa máxima densidade na zona do Golfo Ártabor, pero non é exclusiva, non é exclusiva. Gracias. Vila García chamábase Alobre. Non sei se é coñecido isto. De Vila García coñecemos hoxe os tres topónimos. Coñecemos o nome prehistórico, que era Alobre, coñecemos a retoponimización medieval, que é Arealonga, Santa María de Arealonga, e logo o nome imposto por García de Camaño no século XV, que é Vila García. É dicir, que temos algún caso onde coñecemos o nome prerromano, o nome latino-romance e o nome medieval máis recente. Moi ben, se algo... Arouza, Izón. Sí, o étimo de Arouza, sí, efectivamente, o uso que facemos hoxe de Arousa con ese é un seseo, que digo así, sí. Moi ben, pois se non temos máis preguntas, observacións, quedamos para voltar ás 4:30 co padre Ernesto Zaragoza Pascual e a sesión de Humanidades e Ciencias Sociais, así que vémonos entón ás 4:30. Moitas grazas por atender.